Primeiras conversas entre a Deputación de Pontevedra e o Centro de Galicia de Bosaires cun obxectivo claro, negociar a cesión e exposición temporal da obra de Castelao á derradeira lección do mestre no Museo de Pontevedra. Para que Castelao poida impartir o día de mañá a súa derradeira lección na súa segunda casa, o Museo de Pontevedra. Unha lección de humanidade, unha lección da sensibilidade na homenaxe ao seu amigo asesinado Alexandre Bóveda aí na Caeira, unha lección de memoria histórica, unha lección da mellor tradición do pacifismo e denuncia das atrocidades bélicas. A derradeira lección do mestre forma parte da colección Galicia Mártir. Son 31 debuxos repartidos en 3 álbums sobre a Guerra Civil realizados polo galeguista Rianxeiro. O Museo Pontevedrés garda estas obras, entre elas o debuxo orixinal que serviu de base para a elaboración deste cadro, que se custodia na Argentina. A lámina orixinal do cadro de Castelao está aquí. Nos parecía razoable abrir as conversas para que o cadro tamén poida estar aquí con todo o valor simbólico que ten expor unha das grandes obras no imaginario cultural galego. E iniciamos un traballo para que o considerado por moitos como o Guernica galego veña a Pontevedra. Tanto a Deputación como o Centro Galego de Bosaires amosaron a súa boa predisposición para chegar a un acordo que permita que a obra se expoña en Pontevedra no ano 2026. Pero cuadro conceptualmente no es propiedad solo del Centro Galicia, es de toda Galicia, es de todo el mundo galego, es de todos los galegos y de todas las galegas. Que tome conciencia todos los galegos y galegas mirando el cuadro y que no dejen de verlo. Y que no tengan que viajar a Buenos Aires para ver o cuadro. O Museo de Pontevedra non se entende sen Castelao e Castelao non se entende sen o Museo de Pontevedra. Aquí gardamos a mellor colección da súa obra, a máis completa e a máis estudada. E con todo, temos que recoñecer que a súa obra cimeira non está aquí, nunca foi exposta no museo, co bonito que sería vela dialogando co resto da súa produción. Dende a Administración Provincial consideran que acoller este cadro suporía un fito histórico para a provincia, onde nunca se chegou a exhibir a obra. Tamén avanzar cara a consolidación de Pontevedra como un motor para a cultura, despois de clausurar a 32ª edición da Bienal de Arte.